Vamos a explicar un pouco como os cambios que houve na PAU 2026. Manuela Ures, profesora do IES Eduardo Pondal. Este ano o exercicio de Matemáticas aplicadas ás Ciencias Sociales vai constar de 4 exercicios. O exercicio 1, un exercicio de estadística que de carácter obligatorio, non ten opcións e vale 2 puntos. O exercicio 2 é un exercicio de álxebra, está posto un exercicio de programación lineal, pero pode ser de calquera parte de álxebra, e vai tamén valer outros 2 puntos. Despois temos un exercicio de análisis que vale 3 puntos. Ese exercicio ten dúas partes, é dicir, ten unha opción A e unha opción B. É un exercicio con preguntas algo competenciales sobre partes do análisis. Por último, temos o exercicio 4, que ten 2 apartados diferenciados. Cada apartado vale punto e medio e temos un apartado de estadística con 2 opcións, temos que elegir a opción A ou a opción B, e o exercicio de álxebra, no ese exercicio 4, temos que elegir a opción A ou a opción B. E temos que facer un apartado de cada parte, un apartado de álxebra e un apartado de estadística. E valería cada apartado punto e medio. E así, pois temos os 10 puntos.